Bueno, moi bons días. Empezamos. Bueno, pues nada, nesta mañán intensa desde o punto de vista informativo, o Goberno da Xunta de Galicia sigue traballando con normalidade, polo tanto, celebramos Consello Ordinario da Xunta de Galicia e paso a darlle conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, e de acordo co xa adiantado e continuación dos acordos da semana pasada, hoxe quedou prácticamente rematada, a cambio, salvo de algún pequeno fleco que poidera quedar prácticamente rematado ao 100%, a renovación dos titulares dos centros directivos da Xunta de Galicia neste comenzo de legislatura. Hoxe, o Consello da Xunta de Galicia acordou o nomeamento de 16 titulares de centros directivos, tanto na presidencia da Xunta como en 9 consellerías, a Consellería de Presidencia, de Medio Ambiente, de Política Social, Facenda, Sanidade, Cultura, Emprego, Medio Rural e Mar. Como ven, unha remodelación de calado que supón engadidos os que xa se produciran a semana pasada a renovación de 16 persoas titulares de centros directivos. Comenzo a darles detalle, tamén como a semana pasada, lles decía, máis currículas máis extensas das persoas que os nomeamos están a súa disposición, ou se vou facer unha mención moi breve de cada un, por razóns de non estenderme nesta rolda de prensa. Empezaba pola presidencia da Xunta de Galicia, hoxe o Consello da Xunta de Galicia nomeou o director da nova Oficina de Coordinación Económica. Trátase de Juan Carlos Reboredo Nogueira. Doutor en Economía, catedrático de Análisis Económico na USC, na Universidade de Santiago de Compostela. A súa carreira estivo centrada toda agora, aparte das súas labores docentes como catedrático de Análisis Económico, na investigación sobre mercados financeiros e mercados enerxéticos, análisis de riscos e impacto de cambios climáticos nos mercados. Trátase dun profesional de acreditada solvencia, un dos economistas españois máis citados en publicacións durante os últimos anos. Na Consellería de Presidencia, Xustiza e Deporte, a nova directora xeral de Relacións Institucionais e Parlamentarias será Sandra Vázquez Domínguez. Ata agora, secretaria xeral de Igualdade e parlamentaria tanto no Senado, nas Cortes Xerais, como no Parlamento de Galicia. É licenciada en Dereito. Na Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático hai varios nomeamentos. O primeiro, como novo director de Augas de Galicia, Roi Fernández Añón. Enxeñeiro de Camiños, licenciado en Dereito, iniciou a súa carreira profesional no eido privado ata obter praza no Corpo Superior de Enxeñeiros de Camiños da Xunta e, dende o ano 2019, era o director de Portos de Galicia. O segundo nomeamento na Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático é Paula Uría Traba, nova directora xeral de Enerxías Renovables e Cambio Climático. Enxeñeira industrial pola Universidade da Coruña, ocupou xa diferentes cargos no Instituto Enerxético de Galicia, INEGA, foi directora xeral de Planificación Enerxética e Recursos Naturais entre o 20 e o 22 e despois secretaria xeral da Consellería de Industria entre os anos 22 e o 23. Na actualidade era subdirectora xeral de Residuos na Consellería de Medio Ambiente. E, por último, Ramón Martínez Boga será o novo director xeral de Calidade Ambiental. Vigués, de 1970, funcionario do Concello de Vigo, e arquitecto e máster en urbanismo. Funcionario do Concello de Vigo dende o ano 2002 e responsable de áreas relacionadas con medio ambiente e coa arquitectura neste Concello. Cambiando de consellería, a directora, como saben, antigua Secretaría Xeral de Igualdade, coñecen a estrutura xa, se desdoblou en dúas direccións xerais e hoxe procedimos ao nomeamento dos seus titulares. A directora xeral de Promoción da Igualdade será María Quintiana Pérez, nada en Ortigueira no ano 91, é graduada en xornalismo e máster en Dirección de Comunicación Corporativa. Desenvolveu a súa trayectoria no sector da comunicación e dende o ano 2018 desempeñaba esta función na Xunta de Galicia. E director xeral de Loita contra a Violencia de Xénero será Roberto Barba Alvedro, magistrado con amplia experiencia no eido da loita contra a violencia de xénero. Na actualidade era o titular do Xulgado de Violencia contra a Muller número 1 da Coruña. Consellería de Facenda e Administración Pública. Nova directora xeral da Axencia Tributaria de Galicia, Sonia Lafont Sendino. licenciada en Ciencias Económicas e Empresariais, máster en Administración Financiera e Tributaria
é funcionaria do Corpo Superior de Administración da Xunta de Galicia e ata o momento era a xefa, ata este momento era a xefa da área de xestión tributaria na Atriga, que agora pasa a dirixir. Na Consellería de Sanidade, 4 novos nomeamentos. Novo xerente do Servicio Galego de Saúde, José Ramón Parada Jorgal. Facultativo, especializado en Medicina Familiar e Comunitaria, dende o ano 2023 era o director do Distrito Sanitario de Barbanza, pertencente á área sanitaria de Santiago. Novo director xeral de Asistencia Sanitaria do Servicio Galego de Saúde, Alfredo José Silva Tojo. Especialista tamén en Medicina Familiar e Comunitaria, exerceu xa diferentes postos a nivel asistencial e directivos no Sergas e, na actualidade, era subdirector xeral de Envellecemento Activo na Consellería de Política Social. Nova directora de Recursos Económicos do Sergas, Amparo Pousada Soliño, licenciada en Dereito, funcionaria de carreira da Xunta de Galicia, traballou no eido privado, en ano 2013 estaba vencida a Administración Pública en diferentes postos, na actualidade era vicesecretaria xeral na Presidencia da Xunta de Galicia. E último nomeamento na Consellería de Sanidade, directora de Recursos Humanos do Serga, Mar Pousa Covas, licenciada en Dereito. Durante os últimos 10 anos traballou na Dirección Xeral de Recursos Humanos, que agora pasa a liderar. Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Directora Xeral de Xuventude, Lara Meneses Álvarez. Graduada en Estudios Franceses e máster en Traducción, tomiñesa, 26 anos, traballou no sector privado e nas últimas eleccións municipais foi candidata á alcaldía de Tomiño. Consellería de Emprego, Comercio e Emigración. Nova directora xeral de Traballo Autónomo e Economía Social, Marta Mariño Regueiro. Licenciada en Dereito, no ano 2009 se incorporou ao Corpo de Administración Xeral da Xunta de Galicia, logo do seu paso polo sector privado. Traballou en varios departamentos autonómicos, foi secretaria territorial da Delegación de Pontevedra da Xunta de Galicia e tamén xefa territorial de Emprego en Pontevedra. Consellería de Medio Rural, novo director xeral da PAC e Control da Cadea Alimentaria, Juan José Cerviño Varela. Licenciado en Veterinaria, exerceu durante 13 anos como veterinario de vacún de leite e no ano 2007 ingresou no Fondo Galego de Garantía Agraria, do que actualmente era o seu secretario. E último nomeamento, Consellería do Mar, a nova directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro será Marta Villaverde Acuña. Licenciada en Veterinaria, exerceu diferentes tarefas nas dúas consellerías relacionadas co sector primario, Consellería de Medio Rural e Consellería do Mar, foi subdirectora xeral de Pesca ata o ano 2023 e, na actualidade, era subdirectora xeral de Valorización de Produtos do Mar na Consellería do Mar. Estes son os nomeamentos, con isto queda prácticamente pechado, xa digo, salvo algún pequeno freco, os relevos que acordou o Consello da Xunta de Galicia nos postos directivos logo da designación dos titulares das consellerías. Por lo tanto, hoxe tamén se acordou o cese dos que ata este momento eran titulares destes organismos dos que hoxe nomeamos novos titulares. Por lo tanto, moitas gracias, todo o agradecemento e recoñecemento a quen ata agora foron titulares, persoas titulares destes centros directivos: Blanca García Señorán, Sagrario Pérez Castellanos, Victoria González Vázquez, Cristina Pichel Toimil, Teresa Gutiérrez, Estrella López Pardo, Jorge Abo Alviñas, Chus Piñeiro, Ana Comesaña e Susana Rodríguez Carballo, que hoxe cesan tamén por acordo da Xunta de Galicia nos seus cargos. Estos son, como digo, os nomeamentos que completan o organigrama para a partir de ahora xa traballar con toda normalidade, a partir da que xa viñamos traballando ata este día. Asuntos xerais acordados polo Consello da Xunta de Galicia hoxe. O primeiro, a proposta da Consello de Educación, hoxe aprobamos destinar 17 millóns de euros para seguir blindando as medidas de apoio da Xunta de Galicia que permiten a adquisición de libros de texto de material escolar para as familias de cara ao vindeiro curso 24-25. O acordo de hoxe vai permitir que o 70% dos alumnos e alumnas galegas conten con algún tipo de apoio, de axuda da Xunta de Galicia a hora de acceder a libros de texto ou material escolar. Imos manter para eso as melloras que se estaban en vigor nos dos últimos anos. Por unha banda, mantemos os bonos para mercar material escolar dirixidos ás familias con rendas modestas, 9 millóns, 3 tipos de vales,
de 60 euros para rendas entre 6.000 e 10.000, de 75 renda igual ou inferior a 6.000 e tamén de 75 euros para todos os alumnos de educación especial ou discapacidade igual ou superior a un 65% con independencia da renda das familias. E tamén, para acceder aos libros de texto, vai haber dúas vías. Unha a través do Fondo Solidario dos centros escolares. No vindeiro curso destinamos 1,2 millóns de euros a renovar aqueles libros que sexa preciso renovar. Con estes 1,2 millóns de euros veñense a engadir os 25 millóns que nos 3 cursos anteriores se foron insertando e que permitiron mercar máis de 400.000 libros, que son os que constituyen este Fondo Solidario a disposición das familias nos centros escolares. E para os cursos onde non se poden reutilizar os libros a través deste Fondo Solidario, que son primeiro e segundo de primaria e educación especial, hoxe habilitamos dentro desta cantidad global 6,4 millóns de euros que se distribuirán en axudas de 160 euros para rendas de entre 6.000 e 10.000, 240 por fillo no caso de familias con renda por debaixo de 6.000 e 300 tamén, como no caso anterior, alumnos de educación especial ou discapacidade igual ou superior ao 65% con independencia da renda. En definitiva, seguimos brindando o que consideramos unha axuda fundamental e todo queda disposto con estes acordos para poder empezar a aplicarlos no comenzo do vindeiro curso escolar en setembro, curso escolar 24-25. Outro asunto, tamén a proposta da Consellería de Educación, que ten que ver coa aposta decidida, que creo que se vai explicitar claramente durante esta legislatura, pola investigación e polo I+D+I en Galicia vinculado especificamente á educación. Saben que hai unha rede de centros de investigación de Galicia, visitaba unha semana pasada, eran a toda agora 8 centros que teñen acreditada a súa excelencia científica técnica, son a elite de investigación, 1.530 investigadores que reciben a axuda da Xunta de Galicia. Eran estes 8 ata agora, pero a finais do ano 2023, do ano pasado, lanzamos unha nova convocatoria para que outros centros de investigación que existen en Galicia poideran acceder a esta calificación e, por tanto, tamén acceder ás axudas da Xunta de Galicia. Pois ben, accederon 5 centros máis e o que leva como consecuencia a que, ademais de manter as axudas para os 8 centros que xa estaban recibindoas, aumentemos nun 31% ata 23,6 millóns de euros para tamén darlle apoio a estes novos centros que se incorporan á rede de centros de investigación excelentes da Xunta de Galicia. Ya digo, son 5 novos centros os que se incorporan, 2 na máxima categoría e 3 na nova categoría de centros de investigación colaborativos. Os centros que se integran, os 2 da máxima categoría, son o Centro de Investigacións Científicas Avanzadas, CICA, da Universidade da Coruña, e o Centro de Investigación Interdisciplinaria en Tecnoloxías Ambientais, CRETUS, dependente da Universidade de Santiago de Compostela. E os outros 3 centros que se engaden na categoría de centros de investigación colaborativos serían o Centro de Innovación Tecnolóxica en Edificacións e Enxeñería Civil, CITEC, dependente da Universidade da Coruña, o Centro de Investigación en Tecnoloxías, Enerxía e Procesos Industriais, CINTEX, e o Economics and Business Administration for Society, o ECOBAS, ambos dependentes da Universidade de Vigo. Estes serían os 5 centros que se incorporan, se engaden os outros 8 e, en total, reciben esta axuda que os acordamos da Xunta de Galicia, 23,6 millóns de euros ata o ano 2027 para consolidar os centros de investigación e, sobre todo, os seus investigadores, con ese objetivo claro de seguir apoiando o I+D+I en Galicia. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos destinar 400.000 euros a unha nova convocatoria de axudas para as salas que forman parte da Rede Galega de Música en Vivo. O obxectivo é promover 300 concertos ata o ano 2025 en, cando menos, 13 salas distintas que o que pretenden é garantir unha oferta musical continuada fora das épocas centrais e fora dos festivais e, sobre todo, tamén favorecer a actividade de concertos nas salas máis pequenas que necesitan este tipo de axudas para manter unha programación regular. Destinamos, como digo, 400.000 euros a estas axudas. A proposta da Axencia Galega de Turismo e dentro do Plan Territorial de Sostenibilidade Turística, Vilas Termais e Cascos Históricos, 23 millóns de euros. Como saben, imos en sucesivos consellos facendo convenios ao abeiro desta cantidade global, hoxe acordamos asinar un convenio co Concello de Tui
para promover o turismo sostible no municipio de Tui. 2 millóns de euros para a recuperación das murallas en diferentes puntos, melloras varias en diversas prazas do casco histórico, rehabilitar a contorna fluvial, implantar unha iluminación máis eficiente, e, en definitiva, todo o que ten que ver coa consolidación desta vila que ten moitos valores turísticos e moito máis co auxe do Camiño Portugués. Cambiando de Consellería, Comisaría de Política Social, hoxe acordamos autorizar unha ampliación por un ano máis da colaboración que a Xunta de Galicia ven mantendo coa entidade de Aldeas Infantiles SOS Galicia para promocionar o acollemento familiar. En este caso, o acollemento en familia extensa, é dicir, outros familiares de persoas menores que non teñen familiares directos fanse cargo deles e a Xunta de Galicia, en colaboración con Aldeas Infantiles, achega, foi acorde hoxe, 173.000 euros para chegar a 130 familias que se engaden os 320.000 que vai a chegar a Aldeas Infantís. Saben que é unha aposta decidida da Xunta de Galicia, o acollemento, por moitísimas razóns, é a mellor opción, e, por lo tanto, sempre que sexa posible, a Xunta de Galicia vai no apoiar. Este programa de acollemento familiar en familia extensa, é dicir, noutros familiares non directos, permitiu, empezou no ano 2013, nesa edición acolleronse 16 menores, e nesta a nosa previsión é atender a 130, é dicir, multiplicouse por 10 o número de menores acollidos. A proposta da Consellería de Media Rural, hoxe acordamos incrementar, é unha axuda que xa se viña dando, pero ante o auxe e a boa saúde do cultivo do castiñeiro e do comercio das castañas en Galicia, hoxe acordamos incrementar un 32% a partida de axudas para fomentar a mellora tanto a plantación de castiñeiros como a mellora dos outos tradicionais, onde xa existen castiñeiros. 1,3 millóns de euros, xa digo, para plantar novos castiñeiros ou mellorar os outos. Por darles un dato, coas axudas anteriores se plantaron casi 21.000 novos castiñeiros en Galicia e son 20 millóns de euros, unha cifra estimada, do que supón a venta polos propietarios de castiñeiros do seu produto a castaña aos proveedores que logo se encargan de comercializarles e darlles valor engadido. A proposta da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, hoxe tomamos o acordo de licitar as obras no tramo Eixo Marín-Pontevedra dentro desa senda que a Xunta de Galicia está construindo na Estrada Autonómica PO 546, saben que queremos facer un eixe de mobilidade sostible, unha senda pionir, con aparcamentos disuasorios, con unha serie de melloras. O investimento total son 9 millóns de euros e hoxe acordamos un investimento de 6,8 para licitar as obras da quinta e última fase. As outras 4 fases, hai 3 que están en execución ahora mesmo, outra que xa está rematada, a da zona de Estribela, e agora facemos a licitación da derradeira e a máis importante en cantidade. Vais a actuar en 3,5 kilómetros para facer a senda penil, aparcamento de disuasorios, mellora nas paradas de autobuses, novas pasarelas, todo o que vai permitir cumplir este compromiso da Xunta de Galicia de unir pola estrada de arriba a que titulará a Xunta de Galicia as vilas de Pontevedra e de Marín. A previsión, xa digo, se licitamos é que as obras poidan comenzar durante o outono este mesmo ano e o prazo de execución son 18 meses. Cambiando de asunto, a proposta da Consellería de Emprego, hoxe demoslle visto e prace a renovar a colaboración anual que a Xunta de Galicia mantén con a serie de fundacións, neste caso é a Fundación Ronsel, para que se proporcionen titores, mentores, a autónomos galegos que desexen ampliar o seu negocio, mellorar a súa xestión. Estamos falando de 250.000 euros, queremos chegar a 200 autónomos, e, xa digo, son autónomos que xa teñen o negocio en funcionamento. O requisito é que leven máis de 3 anos con negocio aberto, e que queiran dar un paso máis, transformar o seu negocio, mellorar a súa xestión, ampliar clientes. Este é un programa de moito éxito, máis de 800 persoas participaron nos anos anteriores e, por darlles un dato, casi a terceira parte logrou incrementar a súa cifra de negocio tras esta formación con mentores e hubo máis de un 10% de autónomos que contrataron a persoas logo desta mentorización. Por lo tanto, volvemos a renovala, son 250.000 euros para formar a 200 autónomos que leven como mínimo 3 anos co seu negocio aberto.
E tamén a proposta da Consellería de Emprego, facemos unha nova aposta por seguir fomentando a economía social, fórmula de éxito en Galicia, e facemos, polo tanto, aprobamos 2,3 millóns de euros, unha nova convocatoria para promover a creación de cooperativas e sociedades laborais. A idea é que se poidan crear ata 50 novas entidades deste tipo. As axudas máximas serán de 50.000 euros, os que se poderán ir engadindo ata un máximo de 24.000 euros máis cartos en función de que a cooperativa se cree no rural, este formada maioritariamente por mulleres, por menores de 30 anos, por retornados, por persoas con discapacidade. Todo isto daría dereito, se se deran todos os requisitos, ata un máximo de 24.000 euros máis. E, ademais, un requisito é que, unha vez que se conceden as axudas, a cooperativa este en funcionamento, cando menos, durante 3 anos, e non terían que devolverse estas axudas. Pero a experiencia demostra que a maioría das cooperativas, xa digo, fórmula de éxito en Galicia, unha vez constituídas, funcionan con regularidade. A proposta da Consellería de Economía, hoxe demos o visto e prace a unha convocatoria de axudas para impulsar a utilización de enerxías renovables no sector agrícola, enerxías renovables eléctricas. Estamos falando de unha convocatoria para distribuir axudas por valor de 1,27 millóns de euros para apoiar a instalación de sistemas fotovoltaicos ou mini-eólicas nas instalacións agrícolas. O obxectivo é que se aforren o ano, unha vez desplegadas todas as axudas e comprados aparellos, uns 400.000 euros en total cada ano en enerxía eléctrica. E despois, reducción de emisións, saben que sempre se fai esta cooperativa, é o equivalente a plantar ao redor de 36.000 árbores. Dous acordos antes do que ten que ver coa presencia da Consellería de Medio Ambiente, dous acordos en materia de sanidade. O primeiro, un acordo e un balance que fixo o Consello da Xunta de Galicia e que agora lle trasladamos unha vez prácticamente pechado o proceso da adxudicación das prazas da convocatoria que se fixo vai facer un ano no mes que ven, en maio de 2023, de 174 prazas de difícil cobertura, tanto en hospitais comarcais como en unidades de saúde mental. Foron, 174 prazas, 93 para médicos nos hospitais, 44 para psiquiatras e 37 para psicólogos. Todas as prazas se cubriron, hai 98 xa que se están agora mesmo os seus titulares traballando efectivamente, logo de tomar posesión, e nas vindeiras semanas se completará este proceso de adxudicación. Por darlles algún dato máis, dos 174 novos facultativos, 24 logramos captalos de fora do sistema sanitario público, é dicir, ou de outros países ou de outras comunidades autónomas, 16, foron o de outros países ou de outras comunidades autónomas, é dicir, fora de Galicia, países como Suecia, Francia, Portugal, médicos que estaban traballando ali e volveron a Galicia a través deste sistema, ou noutras comunidades autónomas, Asturias, Cataluña, Madrid e Canarias. E logo habería outros 8 profesionais que estaban exercendo na privada e a través desta convocatoria volven outra vez traballar na pública. Por lo tanto, é un sistema que se considera que está cumplindo os seus obxectivos, ademais, está permitindo que haxa profesionais en prazas que hai moito tempo que non as tiñan, por iso se chaman prazas de difícil cobertura. Por lo tanto, isto xa coñecen que unha capacidade que ten a Xunta de Galicia que estamos utilizando e que, ademais, nos dá máis forza para reclamar que o Ministerio de Sanidade cumpra tamén con aquelas decisións, aquelas competencias que ostente, que, por lo tanto, non dependen da Xunta de Galicia. E o último acordo, tamén a proposta da Consellería de Sanidade, antes de darlle a palabra á Consellería de Medio Ambiente, ten que ver cun convenio que asina a Xunta de Galicia a través da Consellería de Sanidade coa Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, COGAMI, para ofrecer unha atención personalizada a case 1 millar de pacientes que teñan unha discapacidade derivada dunha patoloxía crónica que padezcan estas persoas. Estamos falando de pacientes con patoloxías do RIL, esclerose múltiple, Parkinson, enfermedade do RIL. Isto lles provoca limitacións no seu día a día por esta enfermidade, dor, fatiga crónica, problemas para tragar, pérdida de mobilidade. Pois todo isto, xa digo, alrededor de 1.000 pacientes nas 7 áreas sanitarias, e o que queremos con este convenio é colaborar con COGAMI para facilitar o acceso destes pacientes a diferentes servicios, terapias, atención psicolóxica, ocupacional, que estén na súa contorna. Esta asistencia se pode prestar tanto nas
propias instalacións das asociacións, que será, na maioría dos casos, como no seu centro de traballo, en algún caso, no domicilio dos pacientes. Os servizos son moi diversos, información sobre a patoloxía, tratamentos disponibles, recursos públicos e privados aos que poden acceder, terapias físicas individualizadas, fisioterapia respiratoria, recuperación logopédica, cando teñan problemas para falar, tragar ou de audición, consellos de nutrición para pacientes con enfermidades renais, apoio psicolóxico, apoio en terapias ocupacionais, en definitiva, un apoio especial a través destas asociacións integradas en COGAMI en colaboración coa Consellería de Sanidade, que se engade xa o apoio xeral que estaban recibindo como pacientes normais do Sergas. E último acordo ten que ver coas novos pasos que logo de coñecerse a sentencia do Tribunal Constitucional, a Xunta de Galicia considera que é necesario dar. Estivemos moitos meses parados sin razón, injustamente, polo tanto agora pois o que procede é recuperar ese tempo perdido e poñer en marcha todo o necesario para que se poidan desenvolver plenamente as competencias recoñecidas na Lei do Litoral, na Lei Galega do Litoral, e que o Tribunal Constitucional, como saben, acaba de validar. Por lo tanto, agora compre dar unha serie de pasos, compre dar unha serie de avances. Esperamos, dende logo, a xenerosidade esta vez, que non haxa os problemas que tivemos ata agora do Goberno Central, e o que acordamos foi o calendario das cousas que hai que facer a partir de agora para que Galicia poda, ni máis ni menos, que facer aquelo que se nos acaba de decir que é absolutamente xusto, que ter as capacidades para, por suposto, respetando a normativa estatal, xestionar o noso litoral. Dou a palabra á Conselleira de Medio Ambiente para que lles conte un pouco máis pelo miúdo o acordo tomado ao seu respecto. Gracias, presidente. Moi bons días. Acabamos de escoitar ao presidente e, efectivamente, o Constitucional venlle dar a razón á Xunta de Galicia e, polo tanto, avala que Galicia está plenamente capacitada para xestionar o seu litoral con unha normativa propia. Lembrar que a lei foi aprobada no Parlamento en xullo do ano 2023 sin ningún voto en contra e, polo tanto, Galicia convértese na primeira comunidade en regular por lei a xestión de toda a súa franxa costeira, incluído tamén o mar territorial. Unha normativa fundamental para adaptar o litoral galego á realidade do territorio e, polo tanto, ás nosas necesidades. Por iso, e tras coñecer o fallo do Constitucional, o Consello avaliou hoxe os pasos a seguir e impulsar de inmediato a aplicación práctica e efectiva da Lei do Litoral. Imos actuar con máxima axilidade, xa que estivemos durante 6 meses con moita incertidumbre e, polo tanto, sin poder desarrollar a lei. O primeiro que imos facer é pedirlle novamente ao Goberno Central o traspaso dos medios persoais e materiais necesarios para poder realizar unha xestión efectiva do litoral dende Galicia. Será unha das primeiras cuestións que levará a nova dirección, a nova directora de Asuntos Constitucionais e Desenvolvemento Legal. Para iso debemos de contar cos profesionais suficientes para que realicen múltiples tarefas como, por exemplo, tramitar as concesións en dominio público marítimo terrestre. Para esta xestión, ademais, imos regular cal vai a ser o procedimento, como se vai a realizar ese procedimento e crearase un rexistro sobre os títulos expedidos. Eu aquí teño que lembrar que esta é unha nova creación, xa que ato de agora o Goberno Central actuaba con plena opacidade. Para poder aplicar a nova lei tamén é preciso dar outros pasos. Entre eles compre por unha banda crear órganos específicos. Entre eles hai que salientar a creación dunha comisión para coordinar todos os departamentos implicados no desenvolvemento de medidas previstas na lei, é dicir, a creación dunha comisión de coordinación do litoral.
A par, crearemos o Foro do Litoral de Galicia, con presencia dos distintos sectores implicados na costa, en aras da participación que foi un dos grandes éxitos desta lei. Universidades, órganos científicos, sectores productivos, ambientales, así como sectores en defensa do noso patrimonio cultural da costa. E redes e asociacións para transferir coñecemento, en este caso é coñecemento no eido do mar. E tamén poñer en marcha diferentes medidas para avanzar na planificación do litoral. Desde seguir colaborando cos grupos de acción costeira ata impulsar e aprobar o crecemento sostible dos sectores vencellados ao mar, para o cal temos que seguir traballando e aprobar a estrategia da economía azul. E deseñar o plan de ordenación mariña para planificar os nosos espazos mariños. A lei tamén contempla medidas para poñer en valor os 2.500 kilómetros de costa que temos en Galicia e para iso imos a crear a rede de sendeiros costeiros. Crearemos o catálogo de bens culturais do litoral e crearemos a rede de establecementos turísticos destas zonas. En definitiva, trátase de garantir o equilibrio entre a conservación do litoral e as actividades socioeconómicas arraigadas e propias do litoral. Non sei se hai algunha pregunta en relación con este tema. Presidente, creo que che dou paso. Moitas gracias. Buenos días. Dúas cuestións. A primeira relativa ao período de reflexión tomado por Sánchez, a súa decisión doxe. Non sei se considera que durante estes 5 días foron desproporcionados os ataques ou as opinións que recibiu dende o Partido Popular e que iso contribúe aínda máis á polarización que existe na política nacional. E por outra banda, quería preguntarlle ao conselleiro de Cultura de que apostan por darlle prestixio ao idioma para frear a perda de falantes. Non sei se ese prestixio non se traballou nel durante os últimos 15 anos. Gracias. Sí, mire, respecto ao anuncio feito, ou a resolución de todo o dito e feito polo presidente do Goberno durante estes días, a verdade é que a súa comparecencia coincidiu co inicio do Consello da Xunta de Galicia, polo tanto non vin un momentiño o que decía, pero despois metímonos no tema que nos ocupaba realmente, pero, en fin, o que podo decir respecto á polarización é que polarización foi esa carta ou ese tuit do mércores, onde, aparte de anunciar ese período de reflexión, xa distinguía entre os bons e os malos, os que están con ele, os que non están, os que atacan, os que non atacan. Por lo tanto, creo que, se falamos de polarización, había que mirar moito máis aí que a calquera outro sitio. En todo caso, mire, como primeira valoración, a mí me gustaría que creer o meu presidente tamén é o meu presidente, o presidente do Goberno de España, pero lamentablemente hai demasiados exemplos e creo que o acontecido estes días, incluso a resolución de hoxe, invita moi pouco a confiar no presidente do Goberno. Isto, lóxicamente, son impresións persoais, pero a miña impresión persoal é que sabía perfectamente o que iba a facer dende o día que fixo o anuncio e, polo tanto, esta teatralización bastante absurda a que nos levou, pois, estou seguro, que non lle fixo ningún favor ao país, el saberá por que o fai, as explicacións siguen sin dar, e, o meu convencemento é que o que máis importa a Pedro Sánchez, por encima de calquera outra cousa, é o propio Pedro Sánchez. Respecto da segunda pregunta, é que eu creo que
prestixiar o noso idioma é unha tarefa sempre inacabada, porque ademais se trata de incorporar a novos falantes, seguir fomentando o seu uso e, por lo tanto, isto é algo que sempre é bo reforzalo porque nunca vais a acabar de completar. Por lo tanto, a eso resposta a creación desta consellería específica, incluso a incorporación do nome na denominación da consellería, e isto vai ter que respostar a tarefa do conselleiro e todo o seu equipo. Sí, eu quería preguntarlle polos cambios na Consellería de Sanidade. Por que razón o Sergas, que era un organismo autónomo, agora pasa a depender da Secretaría Xeral de Sanidade, porque se pensa que pode beneficiar, e tamén porque hai tantos cambios en postos clave na Consellería de Sanidades. Isto é unha enmenda ás políticas e á xestión anterior. Mire, o cambio é un cambio puramente organizativo. O Servicio Galego de Saúde forma parte da Consellería de Sanidade, polo tanto, que haxa asustes no seu funcionamento, na súa dependencia, non quere decir máis que un cambio organizativo, creo que decía outro día xa, para que as cousas funcionen mellor. Sempre me escoitaron decir, eu direi sempre, que cada un que está nun posto ten que intentar mellorar a xestión anterior e, cando sustituyan, os que sustituyen, que os melloren a eles. Por lo tanto, non hai outra cousa. Isto non vai supoñer en ningún caso nin pérdida da calidade sanitaria que presta os Sergas, nin de ningún servicio que se veña prestando. O contrario, o que se trata é de mellorar e simplemente un cambio acordado para intentar mellorar dentro dunha organización na que xa estaban as dúas estruturas. E despois, respecto aos cambios, bueno, ao final hai un novo titular e, por lo tanto, el designa as persoas que quere que lle acompañen. Estou seguro que se fora ao revés, se non houbera habido ningún cambio, pues entón dirían que por que se cambiou o titular se todo permanece igual. Eu creo que estas son sempre cousas opinables. Eu agradezolle moitísimo, fixeno antes, cando daba conta dos ceses e nombramentos, as persoas que a toda agora desempeñaron o seu labor en todos os centros directivos, pero agora estamos falando de sanidade, as que o fixeron en sanidade, e desexo a toda a sorte os que empezan agora unha tarefa que non é nada fácil, pero non ten outra cousa que hai un novo titular e, por lo tanto, el decide as persoas que quere que lle acompañen nesta tarefa. Eso non quere decir que as outras foran mellores ou peores, sino que ás veces hai renovacións e é perfectamente comprensible. Presidente, perdón. Quería preguntar, vostede sospeita que houve unha teatralización por parte de Pedro Sánchez. Quería preguntar se vostede sospeita tamén que esa teatralización foi extensiva máis aló da figura do presidente do goberno, neste caso o secretario xeral do PSOE, e refírome ao celebrado onte aquí en Santiago, coa presencia do ministro Puente, as verbas que transmitían, a sensación que transmitían de que sospeitaban que dimitiría, marcharía. Se tamén pensa que houve unha teatralización a maior escala. Grazas. Non o sei. Realmente hai cosas que non saberemos nunca, porque como aquí non se quere explicar nada, pois o mellor non sabemos, ou se irán sabendo co tempo, non sei. A escenificación parecía unha cousa diferente a que despois foi, mesmo a visita ao rei parece ser esta mañá, co cal, xa digo, un convencemento personal de que o mércores xa se sabía o que se iba a decir o luns, se xa o sabían os outros membros do Partido Socialista, pois non o sei, se yo pregunta, probablemente tampouco llo dirán. Sinceramente, o que vexo é que ao final saberemos en que consisten estes anuncios que facía o presidente do goberno, de vir con máis ganas de, bueno, en fin, non sei exactamente a que se refería das medidas que iba a tomar, agora máis que nunca, a todo o que decía. Eu que sei é que as explicacións que se lle pedían antes da súa carta do mércores, o selún sabemos a decisión e sigue sin dalas. Bos días, presidente. Preguntarlle polos cambios nos Sergas. Non sei se implican tamén un cambio na política dos Sergas cara a outro tipo de, pois a reforzar, pois non sei, a parte máis asistencial ou a reforzar outro aspecto do servizo, non? Sobre o que se facía antes. Preguntarlle sobre bueno, quedou vostede de pedirlle unha entrevista a Pedro Sánchez, pois, en canto tomara posesión, non sei se xa tivo tempo de facelo e a vista de que vai continuar, se espera, se ten confirmación, vamos, de cando vai velo. Gracias. Respecto ao primeiro, bueno, como saben vostedes, as consellerías no inicio dunha legislatura, e moito máis hai cambio de titular, teñen
o costume, que eu considero casi unha obriga de comparecer no Parlamento e explicar cales van a ser as liñas maestras do que van facer na legislatura, e, por suposto, o Consello de Sanidade vai no facer e ali detallará máis polo miúdo. Volvo a decir, os cambios son coa intención de seguir millorando a xestión e, polo tanto, é o que se vai facer. Saben que os dous nomeamentos máis directamente relacionados co ámbito sanitario son dos médicos de atención primaria, o conselleiro un médico en exercicio en atención hospitalaria. Intentamos chegar a todos os aspectos e, insisto, mellorar. Por lo tanto, non vexan outra cousa nestes movimentos que intentar facelo, pero xa digo que o conselleiro explicará, xa non só no Parlamento, senón a partir de agora nos medios de comunicación cales son as súas liñas maestras. Respecto a... Cal era outra pregunta, perdón? Sí. No, creo que contei aquí que estaba á espera dunha data por parte da Súa Majestade el Rei. Parece ser, informalmente, que xa teremos, haberá confirmación durante estes días. Mantivemos contactos máis ou menos concretos e a partir de aí é cando solicitarei a entrevista co presidente do Goberno. Fíxese vostedes, se a chego a pedir estes días, a incertidumbre a maiores, non? Eu o que espero é que fora destas cousas que anunciaba na súa comparecencia de hoxe, ao final o presidente do Goberno se dea conta de que hai moitas cousas serias que tratar. Un cargo deste tipo, presidir un goberno do ámbito que sexa, aparte de ser un alto honor, ten responsabilidades, ten incumbentes, ten sobre todo unha obriga de centrarse nos asuntos que afectan a todo o mundo. Eu, co que vou ir, espero ser recibido canto antes e espero unha atención ás cuestións que vou plantexar en nome de Galicia. Non pido máis que eso, vai seguir sendo presidente do goberno, polo tanto, a miña obriga é dirixirme a él e reclamarlle a él en tal condición plena. Polo tanto, espero que nese sentido non haxa ningún problema e que se dea conta de que hai que centrarse nas tarefas do día a día, porque gobernar é unha tarefa que exixe moita concentración. Moi ben, moitas gracias.